Representatives and their guests. Señores ciudadanos y ciudadanas que representan y están en la tribuna las plataformas afectadas por este grave problema que mismo socialmente una tragedia. Quiero en primer lugar pues saludar a esos ciudadanos y ciudadanas e expresarles a nuestra absoluta solidaridad, no solo dentro de esta Cámara, sino fuera de la, como me consta que ellos ya saben por nuestra práctica a lo largo de todo este proceso. Y dicho esto, lo que quiero ya para empezar, dejar rotundamente claro que hemos apoyado sin absolutamente ninguna casta de reparo, ni condiciones, ni modificación, ni aportación, porque no es necesaria, a iniciativa legislativa que acaba de defender o portavoz do grupo parlamentar do BNG, e ademais expresarles en nome do noso grupo de Alternativa Esquerda, expresarles ao portavoz do BNG e aos demais compañeros e compañeras do grupo os nosos parabéns por esta iniciativa, así como os nosos parabéns por utilizar a súa presencia nas Cortes, das que obviamente, para plantexar ante as Cortes é que me distrae. Siga, siga. Só necesito reconcentrar un momento e xa está, podo continuar. Por presentar e defender nas Cortes do Estado que onde residen as competencias legislativas, ainda que esas competencias legislativas en moitos casos como neste son utilizadas abusivamente e invadindo unha vez máis ámbitos competenciais desta Cámara como Cámara Legislativa Galega e tamén do Goberno da Xunta de Galicia, que non creo que importe moito porque está para eso, según demostra a súa práctica. Quero dicir, a invasión de competencias no relativo a unha das dúas castas de entidades financieras implicadas neste fraude, nesta estafa, neste saqueo, neste crime social e económico. Crime. Non son xurista penalista, non podo asegurar que esteña tipificado no Código Penal, por tanto, non podo asegurar que esteña tipificado como delito, ainda que houve iniciativas xa penais que están aí. E incluso, pois, xa está promovido nada menos que polo fiscal xefe don Carlos Varela do Tribunal Superior de Justicia unha acción de carácter penal baseándose precisamente nos dereitos que teñen os consumidores e na violación dos dereitos consumidores na estafa colectiva e ademais masiva e ademais está intentando, como ben sabido, que se xa aplica de aquí as normas de ámbito europeo. Sempre en Europa se fala moi ben, deputados do PP que venía aquí a falar de moito da Roma da Unión Europea, que dicen moi ben, pero sempre a Unión Europea invócase para que interesa e pasase dela, para que non interesa como a propia Constitución Española, que violan todos os días. E insisto, o Estatuto de Galicia, unha das dúas castes, precisamente, de entidades son as caixas, que ademais é a casta de entidades que en Galiza foi a principal protagonista da maior parte desas estafas. As dúas caixas existentes antes da última fusión, que eu decía que non sería en tempos, preguntábame públicamente se aquela da fusión sería fusión ou sería fisión, como a do átomo finalmente foi unha fisión, efectivamente reventou todo. E que son, quero recordar, por unha banda, entidades eran, porque xa non existen, é outro logo da autonomía galega e das últimas maiorías do Partido Popular na legislatura pasada e na actual, e do seu goberno, a desaparición das entidades que son entidades de economía social nacidas para o forro popular e para as coleccións crediticias, precisamente a xente con menos disponibilidades, incluso eran inicialmente, como ben sabido, ademais caixas, montes de piedade, por tanto, casas de empeño, e que naceron promovidas por entidades corporativas da administración local, nos casos, por outro lado, por fundacións, etcétera, etcétera. O que significa que a estafa cometeron é doblemente grave. Eu dun banco espero tal cual cosa, sobre todo se presiden mi personaxe delincuentes como Botín.
no? Si sono persone decenti, chiaro. Perché sta meglio. O banca è un'economia, cioè l'economica, la unica forma di attività empresariale che si fa con scatto dei demais, con il capitale dei demais, non con proprio, no? Mediante i depositi. Pertanto già può sperare altre cose. Nella storia della banca spagnola, nel periodo dei 5 grandi che durarono fino agli anni 60, pues también se saben muchas historias. Ahora bien, entidades de economía social que se basaban en la confianza, en la proximidad, y que utilizaron esa confianza por directivas para salir de apuros y hacer operaciones tan demenciales como, por ejemplo, la relación que existe entre la emisión de preferentes en una parte, con las aventuras del señor Fernández de Sousa de Pescanova, en Mira, cuando se enfadó con el gobierno presidido por el señor Pestourinho, porque non lle permitía instalar unha piscifactoría nun espacio protegido natural en Tourinhão, ou a Portugal, que é unha aventura, e en parte, para financiar iso por parte de determinadas caixas, pero foi unha ruína, e a causa do que acaba de acontecer en Pescanova, en parte foron con cartos sacados mediante as historias das presidencias. Bueno, pois iso é enormemente grave. E quero recordar que este Parlamento ten, segundo o Estatuto de Galiza, competencias exclusivas para legislar, son das competencias exclusivas sobre as caixas de aforros. Xa se sabe o que fixo este Parlamento, como era o que fixo na legislatura pasada. E xa se sabe o que fixo os gobernos sucesivos da Xunta de 1996 coas súas facultades de control sobre as caixas, que non controlou nada e así. E as víctimas, unha vez máis, a xente do común. E a xente do común máis inocente, a xente do común máis desprotegida. Por tanto, invade competencias, como ben decía o señor Corquera aquí, e alegro moito que o dixese con toda claridade, porque se invade competencias exclusivas do Parlamento de Galicia. Como se pode tolerar con ustedes se teñen un sentido de dignidade como cidadãos galegos, como representantes de cidadãos galegos, que en do Banco de España se fixese o que se fixo con o famoso Majo, ese outro delincuente, traidor ao Estado, posto por o goberno do Estado para ser un banco do Estado e traballando para a banca privada para as súas estafas e para os ratos negros e o gran caos que se montou, que tiña que estar procesado por eso, que non por outra cosa. Como ustedes, se teñen dignidade, permiten que agora se faga unha lei como a 2012 que pasa por riba de ustedes, do goberno da Xunta, etcétera, etcétera, meténdose un territorio que son desafectados polas caixas galegas que están regidas ainda por unha lei que existe a lei e xa non existen as caixas. Dánse vostedes conta de que isto é surrealismo puro, pero surrealismo trágico, claro. E non pasa nada. Vostedes aquí están a ser simplemente a última terminal da correa de transmisión que sale da Moncloa ou del PAN, porque ali está a fantasma que ainda sigue gobernando as mentes do señor Rajoy, xa non digamos do señor Aznar, que era máis que vir por leña, xa un parece el Yeti, el retorno del Yeti, dese cómplice de delitos contra a humanidade, todos mitres, cómplice de delitos contra a humanidade, da armadización masiva, da tragedia de Irak, etc., etc., somos seus conxentes. Por que non os pusan do PP? Este señor non pode estar no Partido Popular, somos demócratas, conservadores, pero demócratas, o sector demócrata, o que diría promover a expulsión do señor Aznar. Bueno, entón, polo tanto, iso é gravísimo, pero, e que ademais os dados poñen de manifesto que, por lo menos no universo de afectados galegos, nese universo sentido estatístico, pois non son investigables. O compañero Jorquera acaba de dar un dato que está ademais no texto da súa iniciativa, da cuestión de motivos. Ascende a estafa en Galiza aos 1.800 millóns de euros. E a cifra de afectados ascende a uns 85.000. Se dividimos a cifra global da estafa por a cifra de afectados, o que sabe é que as preferentes dan uns 20.000
euros por afectado, en promedio. Si una persona que a lo largo de su vida va a ir haciendo aportes por trabajo, etcétera, etcétera, o por lo que pagan cuando se jubilan, 20.000 euros, y eso, un vestimento, y son vestidores que venga, Dios lo vea, ustedes que creen en Dios. La mayor la providencia no existe más que en forma satánica, pero es un problema de creencias. Es un fraude, pero un doble fraude. O primero fraude cometieron las entidades financieras, fraude, estafa, saqueo. Sin control ningún. ¿Dónde estaba el Banco de España? ¿Dónde estaban los gobiernos para impedir las estafas? Y quiero decir, recordar simplemente que estafa comienza cuando gobernaba, cuando España, como decía, o me choraba, José Luis San Pedro era un aznarat. Como de Emirato, no sé dónde, pero aquí un aznarat en vez de Emirato. ¿Dónde estaba el Banco de España? ¿Dónde estaban ustedes? Para entendido. Bueno, estafa para los bancos y caixas. Cómplice, fundamental. Ah, muchos. Incluso aquellos que financiaban ocultamente en dinero negro partidos, sacaron de partidos que ahora se está descubriendo que estaban hechos en vez de estar servir los ciudadanos. ¿En dónde está vergonza? No, a ustedes tampoco. Yo formase parte de una organización, o tuviese en algún rol de dirección, no me recibió que pasase esto. No me suicidaba, pero desde luego, evidentemente, andaría entonando mea culpa, creo que no son cristianos ni creyentes, profana, por lo que pudiese tener participación en la que fuese involucrar semejante escándalo. Y esa fue la gran estafa feita por los bancos, pero luego, en la segunda estafa, a fai o Partido Popular coa súa maioría absoluta nas Cortes e co goberno do señor de los Cirillos en Moncloa cando efectivamente aproba esta lei 9/2012 precedida por o Real Decreto que xa foi mencionado. Estafa, o seña, vostedes imagínense que no Chicago dos anos 20 e 30 cando os gánsters cometían estafas, fraudes, con coaccións, con engaños, etc., se non falou as mortes, que fosen os gobernos, para empezar o goberno do Estado correspondiente, ou o goberno federal, e que sacase unha lei para fastidiar aos tipos presionados, estafados, chantaxeados por os gánsters, porque fixeron vostedes. Análogamente. É o que fixeron. E naturalmente, cómplice, unha xunta de Galicia que fa do saneamento financiero resulta que está servilmente ao que lle mande facer para desfeita do saneamento de todo o financiero do Estado español da estafa que lle decían de que saneamento fare, de que solvencia para vostedes, que me indigna e perdonen ustedes, pero sigo pensando como meu amigo Eduardo Galeano na situación actual e vivimos entre indignados e indignos. Eu son os indignados. Sí, señor. Marche y espese. Por lo tanto, esta situación. Como no quiero dramatizar, una cosa indignante, no quiero dramatizar. Si me da tiempo, otro día hubo un acto organizado en defensa do povo palestino, un acto no que participaron moitas persoas que tenían amigos, medios culturais, etc., galegos, para a presentación pública da resolución institucional da aclaración institucional que aquí se aprobou. Quero agradecer que o Partido Popular, o Grupo Popular, que coincidísemos neso, no Cortés, no Quita, no Valiente. En ese acto, pois un dos grandes contacontros do noso país actuais, estaba compañero Carqueiro e outras persoas, a súa contribución foi un conto árabe, moi sinxero. Estamos a falar da Nakba, estamos a falar do espolio, do saqueo que sufriu o povo estadio que vai ser a súa propia terra. O que van facer as mineiras canadienses internacionais con o territorio con ese plan de destrucción masiva do noso medio natural e da súa
base fisica. Io conto brevissimamente. Non ha tempo. Breve. Poi c'è un labreguano che entra nella Medina, vai al socco e chiede di comprare semente. La semente spada. Naturalmente va a sementare, lo proietta e alimenta la sua famiglia. E lei unicamente, in una faltricheira, le va 7 monete cobre, in un'altra faltricheira, un anacco di pan muore sesso. Parecchio meno. Passa por diante d'un mesón, d'una taverna, d'onde sai, un recendo maravilloso a año o a carneiro asado. E entón ele aproxímase, non pode comprarlo, pero aproxímase co recendo que ven, coño pan, fai así, e vai comendo pan co recendo do año. Nesto sabe o taverneiro, o mesoneiro, ti, te tens que pagarme, non como que teño que pagar, sí, porque o recendo, ti, aproveitaxe o recendo, e al baño, etcétera, etcétera. E pide a 7 moedas, entón recurre o proveedor labrego ao fil de paz. E vai ao fil de paz, explican ya cousa e o fil de paz dille ao labrego, si, tens que darle a 7 moedas. E colle a 7 moedas, pero unha vez que colle a 7 moedas, colle as moedas e fai así como as castañolas, como as xouses, e dille ao labrego, escoitas ben estas moedas? Si, si, pero son a che ben? Si, si, gustan, che son o dinheiro? Si, gostan, pois xa tes pago, e polo tanto do rei as moedas ao labrego. O tabernero pagoulle que son das moedas o que lle clamaba polo fume. O fume. O fume. Foi o que lle pretenden dar. Acordas preferentes. E o que teñes que facer vostedes. Como deputado, xa poder esta iniciativa legislativa para que tamén se lle pague co son do dinheiro, que o dinheiro volva a poder ter que estar que todos os afectados estafados por esa catástrofe social. Por favor, gracias. Gracias. Thank you.